camiñar hacia esa autoxestión e ese autosostemento que creo que é o que nos interesa a todos. Este ano se fixeron máis actividades que os anos pasados, tamén vendo que a situación económica pode empezar a mellorar e o encargo que ten que no ano 2015 que se siga aumentando o número de actividades, que se siga aumentando os beneficios que esas actividades, non con outra intención que poder seguir invertindo no propio recinto feiral e que se poidan seguir facendo actividades, que se poida seguir optimizando o aproveitamento deste espacio, que creo que aquí hai moitísimo espacio que se pode aproveitar en beneficio do consunto, en beneficio do sostemento xeral desta fundación, e por aí, desde logo, imos a seguir sin perder nunca o que é o espírito da feira. Por tanto, creo que un ano máis de camino hacia a consolidación, despois de anos dificilísimos, e un ano máis que queda por diante un traballo moi difícil, pero que eu agardo que co compromiso que llevamos a seguir pedindo e que, desde logo, a toda agora estamos obtendo os traballadores da feira e co compromiso das institucións, isto poida seguir sendo viable nun ambiente, insisto, en que sabemos como moitos recintos feriais caeron no camiño, quedaron no camiño, están pechados ou non teñen ninguna actividade. Bueno, creo que é un mérito importante, un mérito de todos, que este recinto un ano máis poida seguir en pé, mirando con optimismo moderado, igual que hai que mirarlo todo neste momento cara ao futuro.